sus nuevos compañeros. ¿Qué? ¡Aquí está! ¡Aquí está! ¡O petróglifo! ¡Sí! ¡Era verdad! ¡O solo era verdad! ¡Todo era verdad! O petróglifo máis antigo de Galicia é descuberto. O científico Carolo Rachapedras dará a coñecer o seu máis reciente descubrimento. A presentación do que parece ser o petróglifo máis antigo de Galicia terá lugar o próximo martes no sexto edificio do Museo de Pontevedra. Según Rachapedras, o descubrimento debeuse a un terrible sono que tuvo nunha noite de lúa chea. O lugar do sono asemellábase moito ao monte donde el soe facer senderismo. A mañá seguinte foi comprobalo e, para a súa sorpresa, alí estaba.